O primeiro que hoxe o que imos a empezar a traballar con esta ferramenta que teño aquí, que é a Dérvora. Empezamos polo proceso de instalación, para iso imos ou ben a Internet Explorer ou ben a Mozilla, tanto dá. Picamos. E agora en Google xa poñemos aquí, simplemente con o colocarnos aí, poñémoslle Ardora. A primeira páxina xa que nos sae é a propia web de Ardora, co que lle damos aí. Poderíamos ir xa directamente en descargar, pero bueno, para que vexades un pouco a páxina. Aquí, páxina que trae axuda, onde é aquí os exemplos, estos son moi claros, co que simplemente con entrar neles xa nos di o fundamental de funcionamento do programa. Pero agora aquí teríades exemplos de exercicios que xa están colgados na rede para que se poda ver todas as posibilidades que ten. E na axuda divos como facer cada un dos exercicios. Entonces, en que consiste cada un? Vedes, álbum, por exemplo, sae un pequeno resumen do que da actividade, do que consiste a actividade. E se ides no ollo, vedes como quedaría esa actividade, a actividade álbum, para facernos unha idea se se axusta ao que nós realmente queremos crear. Vale? Bueno, eso é simplemente ir explorando nada máis. O que temos que facer agora é, en primeiro lugar, descargar o programa. Agora a última versión é un portable. Se tedes instalado no ordenador versións anteriores, funcionan perfectamente, incluso eu creo que dan menos erros. Aquí hai que darlle a automático simplemente e xa vai empezar a descarga. Damos ya guardar arquivo. O tempo de descarga pois varía un pouco, aquí está a conexión lenta, entón tarda un pouquiño máis, pero tamén depende de todo o que se lle teña metido ao ordenador. Se quedes aí xa vos vai avisando da evolución do programa. As versións anteriores había que descargalas en arquivos de programa, porque senón había veces que en determinadas actividades podían orixinar algo de conflito. Máis que nada por rutina, vou facer exactamente o mesmo. Agora dámoslle a ejecutar. E xa vos vai facendo o proceso da instalación, xa se vos abre directamente porque é un portable. Este, se queredes, podedelo levar nun pendrive, nun lápiz, un disco externo, o que querades. Más que nada para prevenir se non hai conexión a internet o día que se vai a empregar e non o podedes descargar. Ben, agora que xa rematou, vaisenos abrir o programa e aquí, como vedes, o que vos aconsellaba sempre, ter unha carpeta onde van figurar todos os arquivos que imos utilizar, tanto os de sonido, son, os de imaxe, os vídeos, todo canto se vaya a empregar débese guardar na mesma carpeta para despois non ter problemas coa ruta en que mandamos. Entonces, nós aquí, por exemplo, escollemos a carpeta que Que temos todos instalada, que xa pon Ardora Prefac ou Ardo Prefac. Damoslle doble clic, aceptar, en todos os sitios temos igual. Arquivos AU non temos ningún, entonces, pero bueno, refírese aos arquivos de son. Entonces, damoslle aí, volvemos a Ardo Prefac, aceptar, volvemos igualmente que antes, Ardo Prefac, aceptar. Para facer probas non sería necesario todo isto, pero en principio, si vamos a xa facer actividades, Ardo Prefac, aceptar, e agora, como sempre, ok. Ábrese xa o programa, e aquí no menú de enriba, onde aparecen as pestanas, onde pon arquivo, prememos, vemos que ten nova actividade. Pa que non se nos cambie de sitio, desplazamos o rato. Actividades de gráfico, e imos empezar, por exemplo, pois, por facer un puzzle. É unha actividade lucida para os nenos máis pequenos. Podemos facela moi simple con poucas filas e columnas, e pos máis grandes pódenos valer a mesma simplemente con aumentarlle o número de filas ou columnas. O primeiro paso é escoller o gráfico. O gráfico aquí, lembrade que teñen que ser actividades que teñan de extensión JPG, vale? Non admite as outras. Podemos lle dar aquí para ver as vistas en miniatura para que nos resulte máis doado escoller a actividade. Vamos a ver, por exemplo, tiñamos aquí, me parece que era un roscón. Aí tenemos. Pois collemos sobre o roscón, damoslle doble clic aí, ou ben un clic e despois en abrir. Doble clic é máis rápido e xa nos aparece a imaxe. Agora imoslle poñer o número de columnas, se son pequeniños ou máis grandes, bueno, poñémoslle, por exemplo, se vamos aí e subir, no trianguliño cara abaixo e baixar, aquí tamén, subir, e despois agora xa son as opcións de execución. Imos opcións de execución, normalmente, se os nenos son pequenos, pois non lles limitamos o tempo. Aquí a posibilidade é que pare, ao cando remata o tempo para o exercicio ou unha vez que o teñen ben feito, pódeselle dar a posibilidade de volver a empezar cando rematan que podan repetilo, ou ben amosar a solución, que quedara á vista a solución. Isto xa é cuestión de cada un. Aquí, onde pon felicitación, quere dicir que a mensaxe que lle imos dar si o fixeron ben. Entonces podemos poñer, eu que sei, ben feito, isto tamén é totalmente libre, e tamén podemos optar por poñer un arquivo de sonido. Neste caso, pois, temos aquí un que pon ben feito. Se vos fixades, a extensión que se vai empregar é WAV, WAV. Valen estos ou vale AU. O que hai que ter en conta é que non valen os arquivos nin MP3 nin MP4. Aquí, se lle puxéramos un tempo, pois tamén poderíamos poñer unha mensaxe e aquí engadirlle un arquivo de son. Como non lle puxemos, non lle limitamos o tempo, pois tampouco facemos nada. Isto que se pon en amarelo non quere dicir que despois vaya a sair así, quere dicir que cando está a casilla activada para que podamos escribir nela. Aquí o tamaño de fonte é da letra que vai aparecer o ben feito, dinos que vai aparecer en cor negra. Entonces, se queremos escoller outra, pois escolleríamos, non? Pero que o fondo é blanco, a selección quere dicir que cando está algo activado para que podamos escribir en el, aparece en amarelo e os botóns que aparecen en ese tono grisáceo. Agora, onde pon páxina web, para que se vira o resultado final, pois vamos á páxina web. Entonces aquí é onde poñemos o que queremos que faga a actividade. Pois eu que sei, compón o puzzle, ou compón este quebracabezas. Aquí podemos escoller, por exemplo, que o texto, todo este texto, nos apareza en negriña. Entonces, sinalámolo e vai aparecer en negriña. O título de aquí da ventá, pois, quebra cabezas ou creba cabezas, que tamén se pode dicir. Pezas. Aquí, Pois isto é opcional. Eu normalmente poñolle unha liña de separación para que se fixen máis no título, pero aquí tamén liña de separación entre a actividade e a autoría. Entón, se lle poñemos aquí o autor, por exemplo, eu poñería a Aurora, cada un de vos pon o que sexa, pois aparece despois reflexado. Aquí, en tamaño da actividade, di 720 por 330, tamén se pode modificar pa máis grande ou máis pequeno. Como tamén se pode traballar cos ultraportátiles, agora hai que tasar un pouquiño máis. Despois o apartado SCORM, que nos permite que vaya todo empaquetado, como pasaba con Hot Potatoes, e entonces si vai en SCORM, podémoslo meter tamén en Moodle para que recolla as puntuacións. Aquí danos para marcar si pode volver a facer o exercicio, se a actividade a fixo mal, si pode volver a facela, aquí si se mantén a puntuación acadada ou xa se dá como puntuación final outra distinta. En principio, se puntuamos sobre 10, pois xa está correcto como ven de serie, non? Ben, para que evitar problemas, como a sempre, o ideal xa é guardar a actividade, para non ter follón despois. Dámoslle aí, no segundo disquete que aparece, xa pon guardar como ou gravar como, entonces poñémoslle o nome á actividade, por exemplo, rosco, porque cada un pode poñer a que queira. Vedes que está guardado tamén na mesma carpeta que tiñamos antes, eh? Sempre guardar na mesma carpeta, todo, guardar. E agora interésanos saber, antes de publicar a actividade, o que nos interesa saber é se nos gusta como quedou, para que se non podamos facerlle calquer modificación. Dámoslle aí onde pon un olliño, clic. Entonces, se hai algunha fiestra de internet aberta, o problema é que a pecha sempre, pero dámoslle OK, cando se abra o navegador, entonces xa vemos como nos queda o exercicio. Pon este quebracabezas, que era o título, esta era a liña que dicíamos antes, aquí a liña inferior, a autoría, e aquí aparece a imaxe. Como vedes, habería espazo para que o tamaño da imaxe fora un pouco superior. Hai que darlle ao botón comenzar para colocar as figuras. Aquí non temos un límite de tempo, pero bueno, podemos facelo mal para ver que pasa. Simplemente picar na que queremos mover e despois volver a picar cando a queremos pousar. Picar na que queremos mover, picar onde queremos pousar. Entonces sae a mensaxe escrita e se lle puxemos o son, tamén en sonido. Se estamos de acordo, pois xa podemos continuar con outra actividade. Aquí simplemente cerrar e agora, como en principio válenos, e vimos a esta bola que parece un globo onde di publicar actividade. Ben, eso non vos vai sair. Entón, aquí eu sempre procuro darlle o mesmo nome que antes para non liarme. Entón, como tiñamos rosco, pois rosco. Fixádevos, a extensión de Ardora é esa, a da imaxe era estoutra, e agora é en rosco, que vai a guardalo como un arquivo HTML, que é a que queda publicada. Ardora creou os arquivos rosco tal, díos todos, e xa nos avisa que o que hai que executar para poder ver a actividade. E que nos lembremos que estén sempre na mesma carpeta. Con isto damos por rematada esta primeira actividade.